Bueno, e fai uns días eu puxera, porque me mandaran fotos, Rosana, de un petroglifo. Un petroglifo, bueno, estamos en Silvoso. O petroglifo habíalle posto, ou puxenlle o nome, de Fonduxo. Eu busquei por aí na bibliografía que teño a man, o que teño, non é moito, pero eu non encontrei nada del. E fai uns días, vindo de aí do outeiro da Pedra Furada, encontrei-me con as veciñas, Celia e Pilar, e me dixeron, hai aí unhas marcas nunha pedra, e acerqueime a pedra, alá me levaron, e nesta pedra había unhas cacerotas e un cacho duns círculos. Entonces, días despois, pois Luís, un rapaz aquí de Silvoso, me dixo, pero non che enseñaron este e tal. Eu vou subir aquí un valo e vos vou contar un pouco. Mirad, o primer petroglifo que topamos era aí, nesas pedras. Aí houve unha canteira, sabedes que as pedras están marcadas, e aí hai unhas cacerotas e hai tamén uns círculos. E despois me mandou este que vades ver agora, é que xa mirastes nas fotos, aí o tendes, mirádelo, nesta pedra, que é do cierre desta finca, apareceu este cacho de outro petroglifo, que debeu de ser dunhas dimensións importantes e grandes. Creo que aí se está mirando. Aí o tendes. Eu dicía, puxenlle de Fonduxo, porque lle preguntei como se chama a leira esta, por poñerlle un nombre, non? Entonces, chamase Fonduxo, eu bauticeino co ese nome, non sei se está alguén o tiña ubicado, localizado, non sei, eu non encontrei referencias dele. A pouca bibliografía que encontrei tampouco encontrei nada que me falara dele. Silvoso está ali, mirad esas casas de Silvoso, ali está, ali detrás. Entón, é que está o petroglifo. Vale, que seguramente veu de aí, é un cacho da canteira de aí, e seguramente, hoxe non estaría moi bo, pero había que dar unha batida, porque aquí quedaron outros sitios, outras pedras que a erosión fixo que recorden figuras, e alá unha que se pareza a un dragón aí abaixo. Tamén temos pendente baixar o muiño, donde unha liesma falou, que hasta me dixeron o que lle falou a unha muller, sí, o que dice a tradición, pero outro día. O sea, que a Silvoso volveremos. E aquí queda o petroglifo. É curioso, é curioso. Vale, e habrá que dar unha volta por todos estes valos, porque desa canteira seguramente habría máis. E se foi sacando pedra iso. Vale, e eu xa non vos roubo máis tempo, aí queda. É guapo, eu non había visto físicamente, si en fotos. E está curioso, si señor. Saleu a lasca de pedra, pum, pum, pum. E os homes, que sempre fomos bons recicladores, os galegos, aproveitamos un petroglifo para facer un marco dunha finca, ou un sumier para facer un portal. Non se aproveita. Ata logo.